Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Pintores famosos. Capítulo 1. Pintores famosos, capítulo 1. Joan Miró. Hoxe presentamos o noso programa Pintores na Radio Clementina. O pintor deste programa é o famoso Joan Miró. Imos a coñecer a súa vida. Estade moi atentos e atentas para aprender moito sobre el. Miró naceu en Barcelona. Desde que era moi pequeno, gustáballe moito pintar. Usaba cores como o azul, o amarelo, o vermello, o verde, o negro. Gustáballe pintar animais, como cans, gatos, peixes e paxaros. O que máis lle gustaba pintar dos animais eran os ollos. Tamén pintaba cousas da natureza, flores, follas, árbores e insectos. Cando se fixo maior, Miró casou cunha muller chamada Pilar Juncola. Co paso do tempo foron vivir a París. Ali pintou o universo, a lúa, o sol, os planetas, as constelacións. Tiveron unha filla chamada María Dolores Miró. Pasado un tempo voltaron a España e pintou persoas. Miró foi un gran pintor, pero tamén facía esculturas e cerámica. Así converteuse nun dos maiores artistas da súa época. Que home máis interesante. A continuación imos presentar unha das súas obras. Chámase Bailarina e é unha pintura moi bonita. A clase de segundo estuvemos traballando en ela. Pintura representa unha persoa bailando. Nela aparecen cores como o vermello, o azul ou o negro. O fondo é de cor azul. Aparecen varias figuras e formas. O corazón representa a falda da bailarina. As pernas son notas musicais. Unha das figuras que aparecen é un círculo que representa a cabeza. Este círculo está dividido en dúas partes. Unha branca e outra negra. Estes puntos van de maior a menor en espiral. E representan o movemento do baile neste fermoso cadro.
Que vos pareceu? Podedes visitar a galería no segundo andar do colexio. Ali podedes ver as bailarinas que pintamos os nenos de segundo de primaria. Esperamos vos no seguinte capítulo. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, Na. túa escola.